40 años de la televisión de Galicia. Sí, señor. 40 años de la televisión de Galicia, del patrimonio cultural gallego. Esto é unha maravilla. É unha televisión de Galicia, a calidade que temos é impresionante. Os profesionales, de xente que respalda, impresionante. Viva a televisión de Galicia. La Catedral de Santiago Apóstol.